Mentres na Casa Consistorial celebrábase unha xuntanza da Comisión de Seguimento, os afectados pola edar de Ribeira concentrábanse ás portas para denunciar que nada se ten feito para minimizar os efectos da emisión de gases que levan padecendo dende hai máis dun ano. A nosa salud está empeorando. O que respiramos son ácidos. Se lle preguntades ao señor alcalde canto supón ese ácido no ambiente, non hai ningún estudio. Pero nós, sin embargo, vemos que os nosos bronquios empeoran. Os que temos EPOC empeoramos, os que temos asma empeoramos. Os que non tiñan nada empezanse a poñer malos da respiración. O sea, a relación causa-efecto para nós está moi clara. Lonxe disto denuncian que a situación ten empeorado, posto que acusan ao Concello de poñer trabas burocráticas para a obtención dos informes policiais que constatan os frecuentes episodios de cheiros. Empeorou no aspecto de que vos sabedes que para pedir un papel neste Concello hai que pagar unhas taxas. Cada papel que pedimos vale 4,06 €, e o hai que pagar xa aí, antes de que nos lo dean, cando pedimos. Bueno, pois el señor alcalde, cando vino de vacaciones, decidió que cuánto papel pedíamos los afectados de la edad de los informes policiales los tenía que firmar él. Eu teño ahora mismo 5 papeles, 5 do mes de agosto, que mo negan e non mos queren dar. Malia que un grupo de afectados tomaron parte na xuntanza desta tarde, o colectivo di non sentirse representado nestas mesas de traballo, nas que nin sequera poden expoñer a súa situación. E bueno, temos a 3 representantes arriba, ca condición de que ou nos deixan decir todo o que queremos decir ou van a levantarse e irse. Esa é a condición de hoxe, porque aquí non hai unha mesa de traballo. Nós non estamos formando parte dunha mesa de traballo. Aquí hai dúas partes, que son a Xunta de Galicia, a Aquaes e o Concello, que teñen poder de decisión e poder de ejecución. E estamos os afectados que non temos poder ningún e encima estamos afectados. Tampouco non estamos moi conformes coas mesas de traballo que fan, porque a mesas de traballo só lle están servindo para lavar a cara ao señor alcalde. Nin máis, nin menos. Usan as mesas de traballo para decirlle a valedora do pobo: aí ya estamos trabajando. Mentres tanto, os afectados lembran que a Fiscalía de Medio Ambiente continúa coas diligencias previas para a investigación de 3 presuntos delitos contra o medio ambiente, a saúde pública e a ordenación do territorio.